Hoxe imos vos explicar a como facer un experimento moi divertido. Para este experimento imos precisar bicarbonato, vinagre, xabón líquido, colorante alimenticio vermello. Bueno, e xa temos o bicarbonato botado no volcán e a mezcla líquida. E a mezcla está feita por colorante vermello, vinagre, auga, xabón líquido e xa está. E bueno, agora o que toca é botalo no bicarbonato. Ao xuntar esta mezcla xa comentada anteriormente de maiormente vinagre co bicarbonato, fai unha reacción química que produce moito CO2 e ata que se xunta ben, isto xenera como unha explosión que xa vimos anteriormente. Bueno, rematou o que se daba, isto foi todo. Moitas gracias por ver. Bueno, imos marchar que a ver se volve a explotar.